Imaxina non poder vestirte ou alimentarte pola mañá sen axuda. Para miles de persoas maiores en Israel, esa é a súa realidade diaria. Hoxe imos falar dunha loita silenciosa que moitos dos nosos maiores afrontan cada día. Non se trata só de desafíos físicos, senón tamén dunha cuestión de dignidade e independencia que se perde. Pero o máis importante imos explorar como unha solución, que moitos ven como ciencia ficción, é en realidade unha ferramenta vital que pode cambiar as súas vidas para sempre. Para moitos dos nosos pais e avós, tarefas sinxelas como comer, bañarse ou vestirse convértense nun complexo desafío que exixe axuda constante. Esta dependencia, ademais da dificultade física, dana profundamente o seu sentido de independencia e a súa dignidade persoal. É desgarrador ver como algo tan fundamental como a hixiene persoal se converte nun obstáculo insuperable, roubándolles a autonomía que tanto valoran. Pero ademais desta loita diaria, existe unha dura realidade económica. Moitos destes maiores viven con ingresos baixos, dependendo en gran parte de prestacións por discapacidade. Isto significa que as solucións avanzadas que poderían mellorar drasticamente a súa calidade de vida, como os robots terapéuticos, están completamente fora do seu alcance. É unha inxustiza, unha barreira invisible que impide que a tecnoloxía axude a quen máis o necesita. E isto é unha mágoa inmensa, porque os robots terapéuticos non son un luxo, son unha solución que cambia a realidade. Non só poden aliviar a enorme carga de traballo no sector do coidado, axudando a paliar a escasez de persoal, senón que o máis importante é que devolven aos maiores a independencia, a seguridade e a liberdade para xestionar a súa rutina diaria. Esta é unha tecnoloxía que lles devolve a capacidade de vivir con dignidade. Pense en como sería poder volver a ser autosuficiente nas túas tarefas máis íntimas, é un agasallo invaluable. É hora de que cambiemos a nosa forma de pensar. Introducir solucións terapéuticas avanzadas, e en particular os robots terapéuticos, na cesta de servizos sanitarios non é só un paso socialmente correcto, senón tamén un investimento intelixente no noso sistema de saúde e na sociedade no seu conxunto. Deste xeito, podemos asegurar que a tecnoloxía que salva vidas e mellora a calidade de vida non sexa un privilexio de uns poucos, senón que estea dispoñible para calquera persoa que a necesite. Porque a independencia, a dignidade e a calidade de vida non son un luxo. Son un dereito básico para todos. Subscríbete para non perder os nosos próximos vídeos sobre innovación en saúde.